O seguinte paciente era un bo home que traía un dor de mos grandísimo, a cara moi inflamada, e claro, así non podía nin falar. Bos días, séntese e dígame o que lle ocorre. Que a mesa boa, ustedes fatón. Que doi, amor. Que lle doi, amor. O doutor neste momento xa estaba farto e máis que farto. Pagoume coa boa de don Fernando. Xa vexo, está unha boa picada, unha linda boa, picouselle moi mal, e por iso lle doi. Pero non se preocupe, vou lle dar unha malleira que se vai enterar. Sí, pero despois pasa. A enfermeira trae os alicates, os parafusador e a chave inglesa. Sí, están en perfecto estado. Vou lle levar a moa nun satisfeito. Un momento, que di vostede? Vai me pegar unha colita? Non, a ustedes non, por Deus. Eu nunca golpeei os meus pacientes. Ah, bueno. Referían a súa moa. Mire, para comenzar, vou lle dar unha telazo así, por ser tan mal. A miña moa. Sí, a súa moa, a súa moa. E logo colles alicates e recuperei así, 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 para producirle tanta dor a usted. Pero quen lle vai facer iso? A súa moa, a súa moa. Usted non se preocupe. Ah. E logo colles alicates e cravos así, cando teña unha colina, arroxarei na chá, e pisarei no ser tan mala. Ahora boca. Un momento, doutor. Creo que xa non lle ten que facer iso a miña moa. Ao ver que lle ia facer esas cousas, ese que se asustou e xa non me dói. Non me digas, xa non lle dá? Parece que xa me dói menos, pero... Ai, dóime de novo. Séntese, a enfermeira trae un martelo que lle vou dar esa moa. Agarde, doutor. Que lle pasa agora? Que xa non me dói, que xa non me dói. Non me diga, entón xa non lle saco. Doutor, voume para a miña casa. Ai, dóime de novo. Séntese, que lle vou dar a moa. Que lle vai facer agora a miña? Que vou fazer con ela? Que lle vou facer? Bora, por escapeta, lle pego 4 tiros a esa maldita moa que xa me está deixando. Enfermeira, trae a escopeta. Doutor, voume para a miña casa. Non, e logo, que pasa? Xa non lle dói? Sí, dóime moito, pero acabo de cagar polos pantalones. Bueno, sí, non me caso nervioso. Enfermeira, date as ferramentas e para pasar ao seguinte paciente. As seguintes pacientes son as irmás Leigas, Pamela e Carmela. Os dous últimos pacientes foron dúas traballadas a demostrar que sempre lles pasaban as mesmas cousas ao mesmo tempo. Bos días, doutor. Bos días. Dígame como se chaman. Somos as irmás gemelas Pamela e Carmela. Eu sou Pamela, irmá gemela de Carmela. Eu Carmela, irmá gemela de Pamela. Enterouse. Sí, moi ben. Pensamos que non. Ímonos a cambiar. A ver, doutor, quen son eu e quen é ela? Usted é Carmela, usted é Pamela? Non acertou. Eu son Pamela, esta é miña irmá gemela Carmela. Enterouse. Eu son a súa boa. Vai deixar de adivinhanzas e decídeme o que lles pasa. A que viñestes a consulta, aquí as túas xuntas. Viñemos xuntas porque somos gemelas. Xa llo dixemos. É que ten que ver, pois que todos facemos ao mesmo tempo. O
poñémonos malas a ver. E tamén, os tirades peidos a ver. Que por que vostede, doutor? Bueno, deixade de marear para decirme o que lles pasa. Está claro que vostede ten a gripe. A vostede que lle pasa? Que tamén teño a gripe. Pero dilo, que síntomas ten? Doi a cabeza, a garganta tamén ten tos. Non, doutor. A mí pica os orellas e aperto nos zapatos, nada máis. Por iso non ao médico. Si, é porque son máis amiga de Carmela. E as dúas tuvimos malas ao mesmo tempo, pasan os mesmos. Pois agora me lles pasa ao médico. Vostede ten a gripe e ela así. Vostede que sabe, eu teño mesmo que miña irmã e xa está, que para iso somos gemelas. Un cabo seco, que boa! Dame esta píldora, doutora, tranquilito. Encóntrase mellor, doutor. Si, xa estou mellor, por xa que me aquí estas dúas gemelas que me van volver todo. E vai-nos botar de aquí sen prescribir nada. Aquí ten a gripe, esquivolle un antigripal. Eu tamén me tomo antigripal. Non, se te pican as orellas, laves. Os outros están sucios. Se lle aperta unha pala, os quicos e tiran ao lixo. Pero se son novos, como os vou tirar? Pois non os tires, non, filho de a gana. Vostede compra a receita e toma antigripal. Si, marchamos, pero sabe o que imos facer? Si, descomprar os zapatos e os medicamentos. Pois non, ímonos comprar un bikini e ímonos de vacacións ao Caribe. Entón, para que viñeron ao médico? Isto é o colmo, eu é que as mataba. Tranquilice, doutor, tranquilice. É que isto é o colmo para que virá xente ao médico. E nisso ten vostede razón, doutor. Acuden ao médico, mas buscan o susto. Bueno, está máis tranquilo. Si, xa estou tranquilo. O doutor fixo o que puido para calmarse e pediu que pasase o último paciente, que era unha señorita moi delicada e moi fina, que chegara de Madrid. Como que non o sabe? Que raro. Vamos a ver. Como temos na parte superior, como vai a cabeza? A cabeza, uns días me vai, outros días me ven. Que extraño. E a garganta? Doille? A garganta, uns días me dói e outros días non me dói. É grave. Pois non sei. Deixamos o corazón. O corazón, uns días sinto e outros días non o sinto. Ben, iso é normal. Deixamos o estómago, frenan a digestión. Un día fago e outros días non a fago. E un día por todo. Pero doille! Pois verá, doutor, parece que me doi, pero non me doi. Bueno, deixamos a barriga, fai vostede de médico. Un día sí e outros días non. Cando me ven nas manos, que cosa ten que ter, doutor?